Bo día a todas e a todos. Continuamos entón ca segunda mesa de debate dos encontros para a normalización lingüística. Quero agradecervos a todos a vosa asistencia, tamén as persoas que estades, que nos seguides desde a casa ou desde outros lugares, o lugar de traballo ou así. Tamén quero agradecer a asistencia a esta xornada ao alumnado do garaxe hermético, porque é moi importante, interésanos a nós para o CDSG que asistan a estas xornadas persoas de outras disciplinas que están tamén interesadas no futuro da lingua e na situación da nosa lingua. Continuamos entón, esta palestra titulámola Artefacto, paredes que falan, muros que non separan. Está dedicada á banda deseñada, á ilustración e ao muralismo. Para isto contamos na mesa con tres persoas que representan estas disciplinas, aínda que, ou sen prexuízo de que teñen experiencia en varias delas. En primeiro lugar, temos a Quico da Silva, que é creador e editor de banda deseñada, director da Escola de Banda Deseñada O Garaxe Hermético, en Pontevedra, impulsor de revistas de cómic, autor e ilustrador de literatura infantil, mesmo muralista, cando menos na sala infantil da Biblioteca Antonio Trujillo de Pontevedra. En segundo lugar, ao meu lado, aínda que non estamos colocados exactamente como estaba na lista, temos a Laura Romero, que representa o mundo da ilustración, e, ademais, nestes momentos, a presidenta da Asociación Galega de Profesionais desta disciplina. Alén da súa faceta de ilustradora, tamén urban sketcher e pintora, baixista de Cenzar, colaboradora de outros proxectos musicais como Pacolas ou MJ Pérez. O terceiro convidado é Joseba Muruzábal, que é responsable da obra que ilustra o programa destes encontros, pintor e muralista, coñecerédelo polos espectaculares murais das superaboas, dos cales mostramos aquí só unha pequena escolma, non só de superaboas, tamén do Instituto de Baio, das Power Letters. Con anterioridade a esta mesa, pudestes ver nas redes un avance, unha peza audiovisual que realizada por Fran de Alobeira Today, e ali os tres convidados responderon tres preguntas. A primeira, se o desenvolvemento das súas disciplinas os achegou máis á lingua. A isto todos responderon positivamente. Quería simplemente destacar a resposta de Joseba, que dixo con contundencia que hai un vínculo clarísimo entre as obras que está a realizar e a súa relación ca lingua, grazas precisamente ao contacto cas protagonistas. A segunda pregunta foi se o público aprecia máis os seus traballos por estar en galego. Quico da Silva indicou que nota agarimo por este motivo e mesmo polo uso coherente da lingua no día a día. E, por último, preguntámoslles tamén se detectaban carencias na difusión das creacións artísticas en galego. Laura Romero sinalou dúas cousas importantes. A primeira, que a cultura en galego ten público e interese, pero que a implicación dos grandes medios na súa difusión é insuficiente. Quer dizer, hai un descoñecemento e falta de promoción das obras en galego. O que acabo de dicir é un pequeno resumo do que é o vídeo, que podedes ver nas redes, e agora imos a continuación collendo a testemunha de Fran, para continuar o vídeo aquí nesta mesa. Nesta mesa que busca analizar
a relación entre as artes e a lingua, a potencialidade destas como elemento normalizador e estudar como divulgar e optimizar recursos. A primeira pregunta, que lles vou facer varias preguntas para os tres e algunhas individuais. A primeira pregunta é para os tres. Quero saber se credes que, en xeral, a participación no mundo das artes supón tamén un maior contacto en relación ca lingua. Quer dizer, se consideras que o mundo artístico é un colectivo especialmente máis sensibilizado, ou iso, se vedes que outras persoas como a vos teñen esa experiencia que dixestes no vídeo de maior contacto ca lingua. Casi podemos empezar, Kiko, Joseba e Laura, se queredes. Bueno, vou facer un pouco como o meu tocayo Kiko Cadaval. Quería antes falar de outra cousa, vale? Deixar un inciso que creo que pareceme importante. Falabas antes da creación do Garaxe Hermético. O Garaxe Hermético non existiría sin estas xornadas que facedes aquí todos os anos. E explico vos por qué. Xa hai máis de 13-14 anos, houve unhas xornadas que montou o Consello da Cultura Galega aquí, xusto aquí, de banda deseñada. Trouxeron a Miguel Anxo Prado, trouxeron a Antonio Altarriba, a Juanjo Guarnido, a xente que hoxe en día son todos premios nacionais de banda deseñada. E cando voltaba, había uns estudantes de Belas Artes de Pontevedra que voltaban xusto detrás miña no tren e queixábanse exactamente das mesmas carencias educacionais que me queixaba eu cando era estudante ali. Eu teño unha teoría que é que queixarse máis de 3 veces de algo é un pecado, e eu intento que cada vez que me queixo de algo máis de 3 veces intento poñer arranxo, facelo, intentar leválo a cabo, aínda que non sexa capaz. Ahora queixome moito menos que antes. Bueno, unha das cousas que xurdiron daquelas xornadas, que foron unhas xornadas tremendamente interesantes e que están nas redes, podedes buscar, foi que era viable e era posible ensinar dende Galiza o noso oficio sen ter que obrigar a xente a emigrar a Barcelona, Madrid ou Francia. Bueno, quería empezar por eso, porque me parece que estas xornadas son moito máis do que a xente normalmente pensa. Xurden ideas, xurden estas pequenas picadas creativas para poñer en marcha proxectos. Entón, me gustaría tamén, que é a primeira vez que o podo facer públicamente, dar as grazas ao Consello da Cultura porque premeu o botón de arranque do Garaxe Hermético. E agora xa contesto a túa pregunta. Eu creo que hai unha cuestión que é moi clara, que a nivel social o vencellamento da lingua e a cultura vai da man, pero moitas veces a sociedade non o ve como algo natural. De feito, creo que non lle sorprenderá a ninguén a frase que escoitamos milleiros de veces de que facemos cultura en galego porque está subvencionada. Acaba de marchar o conselleiro, a mí me gustaría decir que é falso. De feito, eu a maiores de todas esas cousas que comentaches son editor e dende o 2007 ata hoxe non recibín nunca ningunha subvención por publicar banda deseñada en galego. E máis, non contan con nós nin sequera nas feiras. Ahora mesmo están en Frankfurt, non sei que están facendo, pero a banda deseñada galega non está, non existimos, non contan con nós. E, bueno, eu creo que eso é unha das maiores problemáticas que ten o país, a falta de entendemento de que a cultura é industria. E se non entendemos de que a cultura é unha industria e teñenos que tratar igual que a outras industrias, pois empezamos mal. Eu, como creador, o que me atopo continuamente é unha visión distorsionada dende un punto de vista político do que ten que ser a cultura dun país. É unha distorsión porque sempre as axudas van cara a asociacións sin ánimo de lucro.
O lucro parece que é prohibitivo para os xente da cultura. Non podemos gañar cartos facendo o noso traballo. Parece que temos que facer as cousas por amor ao arte, parece que non facturamos a facenda, nin pagamos autónomos. E iso é unha eiva que temos que solucionar. A ninguén se lle pasa pola cabeza que non teña que cobrar a alguén por facer un traballo de calquer tipo. No mundo cultural cada vez está máis extendida esa visión de que se queres gañar cartos coa cultura, pois tes que ser non especial, tes que ser un superheroe, porque tes que ter unhas condicións de posibilidades que ninguén ten nin para montar un bar. E aquí isto poderíamos falar longo e tendido. Poño un exemplo moi claro, a pandemia. Chegou a pandemia e de repente a xente empezou a ver que non podía currar e apareceron os ERTES, que foi unha medida moi interesante e moi boa, pero tamén deixou de manifesto que o mundo artístico estábamos totalmente desamparados a nivel fiscal. Por qué? Pois porque os creadores non somos todos iguais, non é o mismo un músico que unha persoa que veña do cinema, que unha persoa que veña do teatro, que unha persoa que veña do libro. O mundo da literatura, da ilustración, da banda deseñada, estamos exentos de IVE porque nosotros non pagamos, non vendemos nada, nos alugamos o dereito de reproducción da nosa obra. E a problemática que aparece aí é que facemos a declaración unha vez ao ano, porque só pagamos IRPF. Cando foi a pandemia? En marzo. Cando se fai a declaración? En xuño. Merda. Non podíamos demostrar o que pedían de exixencia para poder cobrar o ERTE, que era demostrar canto gañaches o ano anterior. Entonces, os ilustradores e ilustradoras deste país estuvemos cunha man diante e outra detrás. E tardaron meses en darse de conta, despois de queixarnos moito, de que non contaran con nós. Por qué? Porque non hai epígrafe. Non sei en que epígrafe, eles son máis novos que a min, e non sei en que epígrafe se deron de alta, pero o que me din eu de alta, de autónomo, pon toreros, payasos e outros. E dices, hostia, artistas e toreros, o sea, isto que é? Eso non pode funcionar así un país, non? Estás a mesma altura que Morante de la Puebla. Indudablemente. Sobre todo a nivel de soldo. Eu creo que aí radica a maior problemática, non? Un país que ni sequera nos ten un epígrafe, ni sequera saben que existimos a nivel fiscal, pois dificilmente vai facer que a nivel cultural creza. Eu cada vez que vou a Angulén, que hai un festival, o festival máis importante de Europa de banda deseñada, quedamos abrallados porque é como entrar noutra dimensión. O último ano antes de que houbera pandemia, nos encontramos todos os alumnos do Garaxe Hermético, que fomos unha recua deles, en medio dunha manifestación de debuxantes de cómic. O sea, vos imaginades que isto que pasa en España, o cachondeo que habría nos medios de comunicación, xa falo, O sea, e que reivindicaban, a mí cando me deron un papel e o lin, o que non daba crédito é o que reivindicaban, non traballar os domingos. Non querían traballar o domingo. E dices, hostia, é que estamos noutra dimensión, acabamos de pasar unha porta a outro lado, non? Agora mesmo están reivindicando, dende a semana pasada, outra cousa que nos parece tamén alucinante. Reivindican cobrar dende o Estado 3.500 euros para o tempo que calquer creador lle dedica á documentación e á investigación. Claro, así lles vai como lles vai. Así, e aquí agora termino, así temos unhas cifras de lectura que están a anos luz. A mí cada vez que me preguntan, se pode vivir de facer banda deseñada? Sí, aquí non. Por qué? Pois vos poño un exemplo moi claro, as cifras de bestseller. Un bestseller, xa non falo en Galiza, senón en todo o Estado español, é un bestseller a partir de vender máis de 5.000 exemplares. 5.000. En Francia, 500.000.
os libros que máis venden, falo, por exemplo, de banda deseñada, están alrededor dos 40.000 exemplares. Paco Roca, Premio Nacional de Banda Deseñada. Os libros que máis se venden en Francia, e aparte, por certo, feito por dous españois, Guarnido e Canales, 1 millón de exemplares. Cobramos un 10% sin IVE do PVP dos libros. 1 euro, vale, redondeando, 1 euro por libro. Faced as contas. Así non se pode vivir de crear nun país, porque non nos acompañan os números. E, ao final, a pasta, que é algo que non lle gusta a ninguén falar neste país no que vivimos, pero a pasta é fundamental. E eu creo que, non sei se te contestei iso, pero eu creo que vai en prol do discurso que eu traio hoxe, porque eu creo que hai que reivindicar cousas. Vexo vos. Porque xa me esquecín da pregunta. Non te preocupes, vamos a ver. Creo que iba de que se o mundo da cultura en Galicia estaba máis vinculada coa lingua galega. Coa lingua, sí. A ver, a título persoal, no mundo da arte plástica, nas artes plásticas, igual a lingua non se utiliza tanto, entón non é... Como non é a vía para facer, pois o millor non é tan importante. Quero dicir, eu teño moitísimos amigos que son pintores e, outro tipo de artistas, e con eles falo en castelán, porque eu falo castelán normalmente. Como xa contraí despois, comecei a falar galego e con xente que fala en galego, a saber contestar en galego, que iso é moi importante, a partir de que pintei as mulleres con superpoderes. Entón, eu no meu ambiente non vexo ese vínculo, pero estou segurísimo que, claro, pois xente como Kiko, que traballa coa lingua, é fundamental, estando en Galicia. Pero no plástico non o sei. Na banda deseñada, segurísimo, porque xa estás utilizando a linguaxe. Que hai diferenzas entre as disciplinas e entón... Pode ser que sí. Pode ser que sí. Pero non crees que a lingua condicionache o tipo de obra que estás a debuxar? A lingua entendida como cultura, O sea, como... Eu comecei a pintar as mulleres con superpoderes falando cor un neno, case. E agora, quero dicir, fago a mesma obra, son a mesma persona. Gracias a pintalas a elas, agora estou aquí falando así. Entón, cheguei a facer eso sen esa lingua. A moita xente seguramente lle leve a facer cousas, evidentemente, pero falando do meu caso, teño que ser sincero, é así como vivín. Claro, eu o que intentaba enfocar é se precisamente a relación ca arte fai que persoas como a ti se arrastren á lingua. E se coñeces casos como os teus. Quero dicir, se ti fas instalacións, a non ser que claro, se o mundo da cultura, por ser o mundo da cultura, ten máis consideración coa lingua, porque a lingua é un ben cultural, eso é normal que sea xente máis comprometida. E, polo tanto, haxa xente que teña máis interese en preservar a lingua do seu país. Pero, a nivel artístico, se tes unha obra plástica que non ten ningún tipo de linguaxe, e o único que é en galego é a explicación do texto, pois, ao millor, non te sintes tan arrastrado. Pero se faz teatro para pequenos, por exemplo, pois seguramente tamén está máis subvencionado, tamén, quero dicir, debería de estar moito máis, sabes? É que non chega, debería de estar moito máis, porque seguimos en falar galego. A Citroën tamén está subvencionada, Claro, evidentemente. Non é malo. Claro, por iso. Estar subvencionado non é malo. Que as cousas van ben, quero dicir, o Estado ten que estar aí para apoiar a xente. Que era a túa experiencia? Un momentiño. É curioso como a palabra subvención parece que ten connotacións negativas cando se fala de cultura. Ai, que incómoda estou. Agora sí. Cando se fala de, eu que sei, a Citroën, por exemplo, ou o mundo inmobiliario, parece que é importantísimo, é unha axuda, non é simplemente matizar eso, que é unha cousa que falamos moito. Sobre o da lingua. A min, personalmente, sí que me axudou. Sí que é verdad que eu cheguei á ilustración, eu, sendo licenciada en Belas Artes, pero eu cheguei á ilustración gracias á música. Entón, sí que para min tivo moita importancia. De feito, eu na miña casa falo castelán, pero un castellanazo que lo flipáis, con un acento que non é de aquí, xa se ve que non é de aquí. Pero eu, gracias á música e despois á ilustración, por todos os proxectos que estuvo a facer,
empecé a falar galego. Entón, para mí sí que é importante, sí que é verdad que a ilustración non lle pasa tanto como a pintura ou o muralismo, que sí que a veces está máis ligada a un texto ou a palabra, pero esa é a miña experiencia persoal, que gracias a esta arte, que parece que simplemente son dibujitos, pois eu sí que cheguei á lingua, así que... Ben, os referentes son importantes, por exemplo, para... Ai, perdón, macho. É que igual tes razón, non contestei ben. A min sí que me arrastrou a lingua. Pero Sí, por sí, unha sí. temática moi concreta, pero quero dicir que igual hai moita xente que non se ve arrastrada. Sí. entendemos. Entendimos. Non te preocupes. É que estou aquí rompendo o ambiente, digo, gallego. Fuera. Yo lo petaba igual sin hablar en gallego. É que empecé a suar, xa dixo, a ver que estou facendo aquí. Non te preocupes. Aparte de que interrumpas cando queiras, que se queres matizar calquera cousa que dixas, pois é benvido. Centrándome eu, máis que nada, porque son un pouco cuadriculada, os referentes son moi importantes para nós, para os que traballamos como axentes normalizadores. Entón, vos tamén creades referentes, desde a miña perspectiva, as músicas galegas ilustradas, as superaboas ou aboas superheroínas, ou tamén Kiko desde a perspectiva do editor que dá a coñecer referentes da banda deseñada. Credes que hai referentes na ilustración, o muralismo e a banda deseñada suficientes que traballen en galego ou que defendan a lingua, que a promovan aquí? Para nós. Laura, empezamos desde outro lado. Non sei moi ben que decir, eu lembro, e non é peloteo, sei que eu, cando era cativa, chegábame as mans as revistas Golfiño e estaba flipada co personaxe de Fiz. Eu quería ser debuxante de banda deseñada porque me gustaba moito, era toda a referencia que eu tiña de ilustradores. Despois sabín que, sendo unha persoa que ve moi pouco cine, que ten moi pouca paciencia para audiovisual, está bastante capada a hora de facer banda deseñada e me metín por outro lado. Non sei moi ben que responderche o tema de se hai suficientes referentes. Hombre, sempre está ben que haxa máis, non? Eu creo que no tema da ilustración agora mesmo hai... Bueno, igual eu estuve metendo xa noutra cuestión, que o tema de que hai unha tendencia, ou polo menos a min pareceme que hai unha tendencia que a veces tamén vai da man do deseño, que a ilustración para poñer en valor cousas de Galicia. Véseme a cabeza, por exemplo, Deica, Iria Ribadomar, compañeira da asociación, pero hai moitísimas bolsas e moitísimos deseños que falan da cultura galega. Bueno, aquí teño, por exemplo, unha libreta. Hai moitísimos casos, non? Debería haber máis? Bueno, pois debería haber máis, pero eu creo que agora, neste tipo de cousiñas, eu creo que vai habendo cousas que non había antes, non? Pero, bueno, sempre mola que haxa máis, non? Nos no mundo do mural e da pintura sí que temos moitísimos referentes. Temos a Seoane, Lugrís... De feito, mira, aquí está un dos componentes de Cestola na Cachola, e se ves a súa obra, ves a obra de Seoane, ves que son... e que a levaron a outro lugar. Bueno, agora que é un boom o que estamos vivindo nós con muralismo, pois estaremos facendo tamén creando referentes. Aí dentro do muralismo hai unha forma de facer que é o arte contextual, que é o que fala do sitio onde estás pintando. En Galicia eso traballase moito, e estamos facendo e falando sobre nós todo o rato. Entón, bueno, sí, temos referentes e estamos creando moitos máis. Eu como persoa de Ordes, mutante creativo de Lidia Cao, que outro día publicou unha cousa en chinés, é de Ordes, o sea, flipade onde chega o muralismo galego. Bueno, referentes, eu creo que non solamente referentes de banda deseñada, eu creo que a nivel cultural
temos para escoller, vale? Temos de todo. O máis interesante é que cada vez temos máis, a pesar das dificultades para exercer as profesións artísticas, siguen saindo autores e autoras de todo tipo neste país. E algúns siguen vivos con nós, vale? A nosa referencia dentro da banda deseñada é Xaquín Marín, que aínda non se lle fixo os homenaxes reais, se lle fixeron algúns, pero Xaquín Marín é unha das persoas que máis fixo pola ilustración e pola banda deseñada neste país e polo humor gráfico. E o fixo, aparte, dende Madrid. Cando marchou a Madrid, foi cando máis fixo pola nosa terra e canto máis galeguizou a cultura da banda deseñada galega. Pero temos a moitísima xente e de moitas xeracións. Eu, cando comecei nisto, tiña 16 anos e non había nada de banda deseñada. Morrera xa o Frente Comisario, en Ourense, e non había nin fanzines. De feito, eu montei de banda no ano 2001 para volver a facer renacer o espírito do Frente Comisario de Ourense. E foi unha cousa totalmente sin pensalo moito, non? Foi queixarme desto con un amigo libreiro de Pontevedra, Cano Paz. Cano debía estar xa tas narices de que lle fora ali a chorar, e díxome, daquela ainda había pesetas, douche 50.000 pesetas, tú pos outras 50.000, que era unha pasta naquela época, e montamos unha revista. En abril xa estamos en imprenta e en maio de 2001 tiñamos o B de banda número 1 impreso. O sacar o primeiro número mandamos a xente a ex frentes comisarios e collín a un señor que está aquí abaixo traballando con vos, que se chama Xermán Hermida, e fixemos o equipo de banda, que éramos un equipo raro. Un libreiro, un mestre, 2 diseñadores gráficos e autores de banda deseñada, un xornalista e eu. É unha cosa rarísima. A partir de aí empezamos a facer a publicación íntegramente en galego e a vendela en librerías, e 3 anos máis tarde deronnos o premio a mellor fanzine no Salón do Cómic de Barcelona. En galego. Era a primeira vez que unha publicación en lingua non castelán, porque nin sequera en catalán, gañara o premio de Barcelona. E a partir de aí xa empezamos a publicar a revista de maneira máis profesional, pagando os autores, e sacamos o primeiro libro de B de banda e conseguimos o Premio Nacional de Banda Deseñada Caserpes Cegas, de Bartolomé Seguí e Cava, que son 2 autores, un mallorquín e outro madrileño, que a primeira obra que sacaban era en galego. E gañamos o Premio Nacional que a obra en galego, porque a obra en castelán saliu un ano máis tarde. Entón, era posible facelo, pero houve que provocalo. O problema de que os referentes... Eu sempre teño medo de un... É unha das cosas que me quita máis o sono, que sementamos, crece e ninguén coida. Entón, chega unha máquina ou un temporal, unha hortensia destas de antes, leva o que tes sementado e hai que voltar outra vez a poñer a semente. E unha das cousas que a mí máis medo me dá, levo 10 anos co Garaxe Hermético, levo máis, dende o 2007, publicando libros, pero sei que se a mí mañá me pasa algo, eso morre, porque depende de min. E ese é o problema, de que non haxa ningún tipo de axudas para que esas cousas se manteñan. Creo que a todos se nos cae o alma ao chan ver o que se fixeron con Sargadelos. É Sargadelos. Sargadelos é país. E agora mesmo nos están vendendo a raíña de Inglaterra. Seoane, igual lle daba un parrús. Entón, bueno, eu creo que referentes temos. O problema é que temos que conseguir que esos referentes non sexan solamente persoeiros e persoeiras que se lle dedica despois o Día da Ilustración ou o Día das Letras Galegas ou
ou calquer evento musical, non? Eu creo que ten que formar parte da sociedade e temos que protexela e intentar que esas pequenas sérmolos coidalos para que non teñamos que voltar outra vez atrás, porque a mí o que me preocupa é voltar atrás, porque se chegamos ata aquí sin nada e artellamos xa cousas, de repente volvemos outra vez a estar sin nada, pois ten que darse outra vez a sorte de que haxa outro tará ou outra tarada que volva a facelo o posible, non? E iso non é operativo a nivel cultural. De acordo. Agora quería, vou vos facer unhas preguntas individuais a cada un de vos. Vou comezar con Joseba para deixar descansar a Kiko, máis que nada. O muralismo ten entre os seus obxectivos mostrar o traballo artístico do muralista e tamén crear espazos urbanos máis fermosos. Crees que tamén pode ter como obxectivo crear paisaxes lingüísticas na nosa lingua e Aquí temos unha. sobre todo... Aquí temos unha controversia. É un exemplo dunha controversia. Quer dicir, unha paisaxe lingüística pero bilingüe. Temos escritores galegos que tiven aquí algún hater porque fixen os power letters. Que nos pasa, por Dios? Claro, fixen os power letters e claro, están Pardo Bazán e Valle Inclán. Non escribían en galego, entón tiven detractores de como metes a estes con estes, e que son os meus power letters, son xente de Galicia que fala de Galicia, porque Valle Inclán, ti lees a Valle Inclán, estás no lodo galego, e con Pardo Bazán tamén, claro, non usaron a lingua que, pero igualmente seguen sendo. Entón, Deixa-me acabar a pregunta, vale. que tía máis. É que, oi, perdón. Non te preocupes, da mesma maneira que ti me interrompes, Sí, claro, interrompinte eu un poquinho. interrumpirnos todos. Non pasa nada. A segunda parte da pregunta era se cando as institucións encargan este tipo de traballos, este ou outros que fixeches, se notas que teñen sensibilidade para que a lingua apareza, para que estea presente, ou se vos deixan os muralistas liberdade, ou, non sei. Sobre todo se teñen esa sensibilidade para transmitir a cuestión lingüística para que estea presente. Que boa pregunta que teño aquí, ademais, as responsables dun dos murais onde sí que me pediron que tiña que aparecer unha frase en galego de Rosalía, foi elixida por Rosa, ademais, que traballa no Concello de Ames. Quero dicir, sí, eso é en función de quen se contrate e da sensibilidade que pode ter, ás veces, quero un mural aquí, canto me cobras, sabes? Metros, tal, non sei que, o sea, en onde foi isto? En Vilanova, un concelleiro aí do PSOE que leva aí tropecentos anos. A ver, cuánto me cobras por isto? E isto que? Pero, a ver, señor, sabes? Tanto lle daba que lle fora a pintar, tanto... Era por metro, era instantáneo, era inmediato, era darse a man, así. Claro, non ten nada que ver cando te chaman dun concello onde me din, temos que traballar coa figura de Rosalía. Eu lles propuxen unha idea que ao principio podía chocar moito, agora que xa está pintada, como que entrou, non? Pero que no boceto como que chocaba moito, porque era poñer a Rosalía con corpos de mulleres actuais, coa cabeza de Rosalía, entón no boceto aparecía Beyoncé, que estaba aí como un traje de picardías, entón aí que tamén aparecía unha muller vendendo cupóns, e puxen a frase esa que me mandaron elas, e moi ben, porque estou contentísimo. Quero dicir, é en función de quen se contrate, e normalmente hai menos de elas e máis do outro. Desgraciadamente, iso era o que non quería escoitar, pero había que escoitar. Ben, a Kiko, Kiko como é tan polifacético e ten toda a experiencia do mundo na banda deseñada, pois a pregunta para ele é casi panorámica. Xa un pouco falaches das cuestións económicas e da pandemia, pero en xeral, como ves a situación agora da banda deseñada en galego, tanto desde a perspectiva da creación, da edición, dos premios, tamén se crees que a banda deseñada
é unha oportunidade para conectar a mocidade ca lingua, se a estamos aproveitando ou non. Sí, pero non só ca mocidade, que isto tamén é outro dos tópicos do noso gremio. Cada vez que a xente, sobre todo cada vez que veñen estas propostas de entidades públicas, sempre queremos chegar aos mozos. Señores políticos, señoras políticas, os non tan mozos, que aparte lembramos que agora xunta mozos é ata 35 anos. En fin, moi discutible iso. O que estamos esquecéndonos tamén é que a xente adulta tamén ten dereito a ler banda deseñada. E non hai. Entón, vamos a facer banda deseñada en termos xerais, porque non temos nin para cativos, nin para xóvenes, nin para vellos, nin para xubilaos. O sea, non hai. A banda deseñada que temos no país xurde de iniciativas totalmente persoais de autores que estamos sensibilizados. Neste momento hai só 2 editoriais especializadas en banda deseñada en Galiza. Unha montou Manel Cráneo pois no 2010, Manel Cráneo, autor de banda deseñada, e outra monteina eu no 2007. Había outra que montara Fausto Isorna, el Patito Editorial aquí en Compostela, pero deixou de facer BD, pois creo que un año antes da pandemia. Claro, voltamos ao de antes. Hai que tirar do carro, aínda que non haxa hacia onde tirar. E hai que inventalo, e hai que provocalo. Eu sempre digo, eu sei disto porque non me quedou máis remedio. Eu, cando empecé, non había maneira de publicar BD, porque a única maneira que tiña de publicar BD era conseguindo unha subvención de Caixa Galicia, que era como se publicaban os libros de banda deseñada nos anos 90. Caixa Galicia dabache pasta, entonces Xerais ou Galaxia sacaban o libro, punto, non había máis. Pero non había pasta para producir unha BD. Un cómic, os meus alumnos sabeno ben, menos de un ano e medio non o faz. E se non podes vivir diso, facer unha BD é titánico. Eu actualmente levo 10 anos facendo unha banda deseñada para Xerais. 10 anos. Cando saia, sei que non vou recuperar esos 10 anos de traballo. Entonces, aí hai militancia. Debería haber axudas? Sí, debería haber axudas, para que non solamente para que os creadores novos creen, sino tamén para os profesionais. Porque non hai xeito de non irnos, porque a mí, se eu collo este proxecto e en vez de darlo a Xerais, yo dou a unha editorial francesa, ese libro está feito en 3 anos, 4 anos, porque teñen pasta, e polo que vos contei antes, suficiente para pagarnos. Pero se o tes que facer dende aquí, o tes que facer así, de maneira outsider. E o tes que facer de maneira tamén competitiva, porque ao final o resultado vai a ir a verse cara a cara coa xente que sí que lles pagan unha pasta por facelo. Entón, efectivamente, necesitamos que haxa unha visión da nosa profesión da banda deseñada dende un punto de vista muitísimo máis global. O comentaba outro día con un amigo catalán respecto ás feiras. Aquí, ahora mesmo, no mundo do libro, e a xente que publica álbum ilustrado sabe, os editores mándanche contratos nos que se quedan os dereitos para todas as linguas do Estado e do mundo, pero logo non se venden os dereitos. Entonces, estánse secuestrando dereitos de autor, porque se os ten unha editorial non os podes vender. Entonces, se non os vas a vender ou non tes a capacidade de vendelo, libérao, non o poñas. Pon solamente que te quedas a lingua na que ti estás capacitado para publicalo. O outro é fastidiar económicamente o creador. Aí entra outro detalle que creo que é o que nos faltaría para que isto funcionase. Todo que comentábache que todo o que temos é provocado por nós. Vale, pero que no que estamos provocando tamén outros xeitos de pagar a xente. Porque cando foi do confinamento descubrín que autores e autoras deste país de primeira liña non cobran adiantos de dereitos por publicar os seus libros.
E iso, lóxicamente, vai a facer que sexa moi difícil vivir de escribir ou de debuxar. Por que pasa isto? Bueno, pois porque vimos dun momento cultural moi fastidiado, no que tiñamos un idioma e unha cultura que estaba totalmente aplastada polo franquismo e que durante os primeiros anos de vida houbo que tirar, o que comentaban antes na outra mesa, de patriotismo, non? De facer as cosas porque hai que facelas, porque senón non temos, non? Pois hai xente que fundaron Xerais, a xente de Galaxia, a xente que empezou dende o chan, non temos nada, hai que provocalo. Pero eso está ben, eso de vivir de outras cousas e tirar do carro, está ben durante uns anos. Levamos 40 anos de cultura galega. Deberíamos de empezar a intentar normalizar a profesión. Intentar que non sexa titánico conseguir un sueldo mínimo de 1.200, 1.300 euros ao mes facendo creatividade. Que non estamos pedindo millóns, estamos pedindo un sueldo de merda. Non chegamos a iso moitas veces. Lembro que os autores que estamos pagando casi 400 euros de autónomos. Si vedes, ahora mismo está Ledicia Costas contando a súa vida laboral como escritora en Twitter. Lédea, vais a flipar a cantidad de cousas que ten que facer para chegar a fin de mes. É unha tolemia, o sea, eso é anticreativo, é que en vez de poñer facilidades para crear, o que fan é poñer pedras para que as teñas que picar para chegar a crear algo. Entonces, a problemática da BD actualmente é esa. Tuvimos un momento no que a BD existiu neste país a nivel institucional que foi co bipartito. E aquí é unha pena que non este o conselleiro, porque me gustaría preguntarlle por que desapareceu a mesa da banda deseñada galega que se montou no bipartito. Por que non voltamos a ter nunca ningún apoio para ir ás feiras internacionais, como fomos a Angulén e a Barcelona como país convidado 2 anos. Que pasa? Que cando chegan os premios nacionais queremos fotos e queremos auparnos e sacarnos a foto ca cultura galega e cando non hai foto, búscate la vida e alabamos. O sea, eu creo que esa é a problemática, de que temos moito e temos mogollón de autores. Actualmente teño 72 alumnos e alumnas no garaxe hermético. 72 rapaces todos os anos que queren aprender este oficio. Algo está pasando. E os 72, lóxicamente, non poden publicar aquí en Galiza, con lo cual nos están levando, igual que fan cos médicos, cos científicos, cos músicos, con todos. Al final, formamos aquí, lle damos aquí a parte chula e despois vanse, porque aquí teñen menos posibilidades. Entón, eu creo que hai que esa sensibilidade da que falabas antes a nivel institucional, pois eu non a vexo en outras institucións. Institucións das que teñen realmente cartos, non concellos. Estou falando de institucións máis altas. E vos texemos un dato, que creo que é interesante. Ese dato é que eu cando montei o garaxe hermético, a escola é privada, lóxicamente, está feita sin cartos públicos. Tuve que coller todos os aforros e todos os cartos que gañara coa revista Retranca no seu día. Ese é o motivo porque Retranca non sale, porque eu metín todos os cartos que tiña de Retranca en o garaxe hermético e cando estábamos, creo que no número 39, 40, a distribuidora, catalana, por cierto, deu suspensión de pagos. Por que digo catalana, por cierto? Porque non tiñamos distribución aquí, non podíamos distribuir aquí, porque se distribuíamos aquí non chegábamos aos quioscos. E se entendedes como funciona a idiosincrasia do mundo da prensa neste país, non fai falta que dé moitos máis datos. Non nos farían chegar.
Entonces, o que facía era contratar a distribuidora del Jueves, que é catalana, para que os exemplares se imprimían en Pontevedra, iban a Cataluña, en Cataluña os metían en caixas e os distribuían despois de volta a Galiza. E salía máis rentable así que facelo aquí. O sea, é tremendo. Pero o tema é que, cando deu suspensión de pagos esa distribuidora, deixaron de pagar os casi 10.000 euros que tiña eu pendentes, e non tiña máis pasta. Non había créditos, era 2012, e os bancos estaban todos a velas vir, porque foi cando empezaron a caer todas as caixas en tropel, e non había maneira de conseguir un crédito para sacar unha revista humorística. Entonces, bueno, pois refundei retranca a editorial e continuei por aí. Pero aquí vai a anécdota importante. Cando vou a preguntar que imposto teño que poñer por dar clases de banda deseñada aos meus alumnos, porque, lóxicamente, o non ser pública, a escola, hai que cobrar e eso ten un imposto. Me din que o 21%. E digo, como que o 21%? Se as academias de inglés pagan o 10%. Dice, xa, pero que o inglés está arreglado e o cómic non. Entonces dices, vale. Entonces está arreglado, banda deseñada non está arreglada, pero, bueno, mira, te dou unha solución. Pon Academia de Inglés e Cómic. E dixenlles, mira, dou unas en galego, vale? E dixen, non, en galego non vale. Entonces, isto por que o poño de exemplo? Porque non é o mesmo que os meus alumnos paguen unha cuota co 21% de IBE que co 10% de IBE. É injusto. E, ollo, non solamente pasa aquí en Galiza, que isto pasa en todo o Estado español, pero é injusto. E isto é unha das primeiras cousas que deberían de cambiarse. E é unha das reivindicacións que levo 10 anos queixándome a cada vez que vexo a un político, yo digo, e se ten que ver con cultura ou con educación, máis, porque é injusto. Socialmente, o Estado non está dando esa formación. E entonces deberían de facilitar, polo menos, para que a xente, porque non é para min esos cartos, é para o Estado, para que a xente teña máis accesibilidade. E isto fai que dende hai 10 anos, co mismo prezo, anda que non subiron as cousas de carallo, anda que non subiu a luz, anda que non subiu a auga, os alugueiros, etc., e seguimos co mismo prezo no garaxe hermético dentro de 2012, porque si non sei que hai moitos alumnos que non poden cursar. Creo que isto é a problemática da BD galega. Laura, quedei tan sorprendida que case sen palabras, pero a Laura quería, xa que é a presidenta da Asociación de Profesionais de Ilustración de Galicia, quería preguntarche se crees que hai como unha escola de ilustradores galegos ou como grupo artístico, e se os ilustradores galegos consideras que teñen a lingua como un valor, como unha cuestión de prestixio. Como ves esa situación? Vale. Matizar que eu non levo moitísimos anos dedicándome á ilustración, vale? Creo que por idade, porque cheguei un pouco de maneira diferente á ilustración, pero eu, dende os anos que levo na asociación, non acabo de ver que exista un grupo como tal, o sea, sí que existe moito compañeirismo e moitas forzas que ás veces se unen, non? E colaboracións moi potentes. Existen tamén o que contaba antes, non? Pois a tendencia de moitas ilustradoras, sobre todo ilustradoras, a facer a súa obra coa temática de poñer en valor cousas en Galicia. Creo que podes dicir ti máis, moitos rapaces e rapazas moi novas da ESO ou de bacharelato, interésalle moito a banda deseñada, pregúntame a min porque me coñecen, sin máis. Vexo moita tendencia a facer os debuxos e a inspirarse moito na estética xaponesa e kawaii. E creo que eso, dentro duns anos, vai ser, non sei se un grupo, pero outra tendencia que agora igual entre os
os autores de banda deseñada que estades máis asentados, igual non é tan obvio, non? Pero creo que vai vir unha oleada de xente nova moi inspirada nese rollete. Creo. É certo, e son destas cousas que van e veñen, vale? Porque eu son da xeración Xabarín, e eu, como xeración Xabarín, criei-me con Dragon Ball. E moitos dos que vimos Dragon Ball empezamos a facer mangas antes de que os mangas se venderan en España, vale? Porque en España chegaron moi tarde. De feito, Galiza e Cataluña foron os lugares pioneiros de poñer na tele animacións xaponesas. Pero me parece importante un detalle que máis que hacia onde vai esa tendencia, sino por qué. Porque os meus alumnos e alumnas están fascinados pola cultura xaponesa. Fascinados por algo que é totalmente alleo. Sí, algo que está lonxísimo. Por a música e por todo, porque todos escoitan ese tipo, bueno, non xaponés, pero sí que a música coreana, o sea, todo oriental, pois é como que un boom de repente. Sí, pero fíxate que ten un porqué. Os xaponeses perderon a guerra. Que fixo o Estado xaponés? Deixou de gastar pasta en armamento, en bombas nucleares, en merdas varias. E onde invertiu? En tecnoloxía e cultura. E gañaron a guerra cultural. Tanto a gañaron que Francia é a cuna da BD e, ahora mismo, casi teñen máis lectores de manga que de BD francesa. Os americanos están empezando tamén a ser invadidos culturalmente polos xaponeses. E o están facendo de unha maneira tan interesante que debíamos de copialos. Por qué? Pois porque cando vemos a Miyazaki e nos fala de los Kodama, coño, eso xa o temos nos aquí, a Santa Compaña. Cando veñen a contarnos lendas chinesas, japonesas, hostia, que non temos lendas, non nos gaña ninguén. Temos lendas a parar o tren, non? Que pasa? Que fixeron? Poñelos en valor. E, ollo, puxeron en valor en todo, en todos os puntos culturais. Como ben decías, musical, a nivel de... Incluso a xente agora lle gusta moitísimo ir a comer comida oriental. Que aquí non temos costume de comer as cousas desa maneira, pero está de moda, non? Por qué? Pois porque o fixeron que molase, que fora algo chulo e que a xente dixera, hostia, este fin de semana vou estar en Coruña nun evento de otakus, de xente que se disfraza, xente adulta, o xa non rapaciños, xente adulta que se disfraza dos seus personaxes preferidos. E que curran moitísimos disfraces, que están meses traballando niso. Sí. Entonces, o supero vender moi ben, efectivamente. O sea, non é que eles consuman iso porque non coñecen o noso, non? É que yo están vendendo moito mellor que nos. Aquí falta xente que faga, que mole o que se fai, non? Sí, bueno, creo que empeza a ver agora cousas, non? O tema de YouTube, as youtubeiras e todas estas cousas que se están empezando a facer, o tema da música, que eu creo que os grupos cada vez son máis... están máis actualizados, xa non é solamente quedarnos en recoller o que é moi importante, non? Recoller a tradición, sino que tamén a deixamos convertir. Antes había como un medo, non? A facer música folk. Aviso, alerta spoiler. Non, antes, tú eres música, antes non notabas que había un medo de que, hostia, se faz música folk ten que ser folk, non podes meter rock, non podes... Claro, é que por idade, a min faltame... Estásme chamando vello. No, porque eu, por exemplo, vou a un instituto e os rapaces de 12 anos pois ven a unha persoa de 31 anos que teño eu pois como alguén moi maior, non? Entón, non, pero a min creo que me falta moito porque empecé moi tarde. Entón, o dis polo tema de categorizar todo? No, porque eu recordo, cando era cativo... É que xusto estábamos falando eso antes. Que o facías milladoiro, ou senón, hostia, como vas a poñer unha pandeireta nun grupo? Ou como vas a coller unha gaita e a vas a meter con guitarras eléctricas? Era algo como un tabú, non?
E agora parece que empeza a estar máis normalizado, non? E non haber ese medo a desacralizar as cousas. Non creo que haxa ese medo agora, ainda que creo que a censura pois Ui, eso é outra cousa. xa, pero ás veces temos ese medo, non? A veces, é que eu falo moito de música, ainda perdoade, pero falando con xente do meu grupo, eso tamén pode pasar en calquera ámbito, teñenme dito que hai 20 anos nos concertos pasaban cousas, non me refiro a matar gente ni violar gente, no? Pero, quicir, cousas que agora ven xa a policía, non? Pero, bueno, é outro rollo, que perdón, o sea... É que a resposta ao que ti me preguntaches, para min, non vexo un grupo claro como tal, o da lingua sí que vexo que se pon moito en valor entre as creadoras, non en todos, pero sí que creo que eso é bastante común, creo, Hai esa tendencia, en todo caso, ou ese compromiso. Sí, sí. Vale. Dende logo. Eu son presidenta da Coordinadora de Traballadores de Normalización da Lingua, entón, a seguinte pregunta, aproveitando que cos tres tivestes experiencia de traballar con servicios de normalización lingüística, Laura, a Deputación da Coruña, o galego a miña lingua propia, Joseba, o que xa mencionou, co Concello de Ames, Kiko, pois, co Concello de Pontevedra, ou mellor tamén con algún outro servizo. Como valorades esa colaboración cos axentes normalizadores? Que podedes vos achegar ao noso traballo e se considerades que é necesaria máis colaboración? É a miña pregunta patrocinada. Eu vou ser moi conciso, a mí vime moi ben traballar con elas. Sí, abrimos aí unha porta a subtitular os meus murais e cando teña a posibilidade e vexa necesario farei. Ademais, indo ao fío do que se falou tamén na mesa anterior, sobre o traballo cos adolescentes e co ensino, porque precisamente Laura nesa campaña facíase nos institutos, e penso que tamén Kiko tamén traballa con alumnado adolescente neses obradoiros mellor de banda deseñada. A ver, non sei por onde empezar. O tema de traballar con servicios de normalización lingüística, vexo, estou falando sobre todo dos equipos de normalización dos institutos, que, bueno, nos coles, sobre todo nos institutos, que é onde máis nos movemos agora co música lingua que facemos, bueno, en fin, fago moitas cousas. Dame a sensación de que sempre os máis interesados en calquera proposta cultural para levar ao instituto sempre son os equipos de normalización lingüística. Nunca un profe de mates, nunca un profe de... Sabes? É como apunte. Ás veces pasa que hai un profe de música que ao mellor foi de música, de matemáticas, que foi músico, entón está como moi... pois eso, moi concienciado, unha profe de lingua que pinta, entón está moi concienciada con facer obradoiros de creación e de ilustración, pero normalmente nos pásanos que son os máis receptivos e os que máis tiran de turrar, non? Do instituto. Sempre son os equipos de normalización lingüística. Como é traballar con eles? Pois en principio ben, o sea, non tiven ningún problema. O problema normalmente ven de outros profes totalmente alleos, que molestamos, que hacemos ruido, que perden clase, que é unha cousa que se fala moito de que tienen que perder clase e tal, non? Entón, bueno, o problema ven de outros sectores, creo eu. Cal era, o sea, non sei que achegades vos ao noso traballo, que considerades que achegades ao noso traballo de promoción da lingua? Eu creo que aportar ideas novas de como traballar. Eu, por exemplo, co proxecto das músicas galegas, pois de poder traballar o tema da música en galego dende a perspectiva das mulleres. Creo que o que máis valoran é o proxecto das músicas galegas, que é ilustración e música. É que eu sou unha pesada, ao final. Sempre estou falando do mesmo, pero sempre din eso, de aportar novas ideas, porque, bueno, a verdad que estou aquí falando por falar, pero moitas son profes, moitas das que eu coñezo, polo menos estudiaron esa carreira,
lles falta como ideas novas, non? Sin máis. Bueno, no meu caso, teria que falar dende varios puntos de vista, non? Vou falar só de dous. O primeiro, dende o punto de vista docente, porque no Garaxe Hermético traballamos muitísimo ca xente de normalización lingüística, porque un dos cometidos da nosa formación é que o noso alumnado aprenda a formación real, non? Do oficio. E nesa formación real consiste en unha publicación de obras. Algúnas veces son provocadas por nós e outras veces veñen a nivel de petición de administracións públicas. Temos traballado no Concello de Vigo, no Concello de Pontevedra, na Deputación de Pontevedra ou na da Coruña. Si os nosos alumnos non teñen ese apoio das persoas de normalización lingüística, non van a aprender nunca a necesidade no seu oficio de que a lingua ten que estar ben escrita. Así como é máis discutible o mellor que falemos ben, porque ao final na fala podemos cometer certos erros, a hora de plasmar un idioma por escrito ten que ser correcto. E isto parece unha obviedade, vale? Pero non o é. De feito, teño casos, non vou dicir o autor importante que ten obra publicada en moitos países e que, sorprendentemente, o libro con máis erros ortográficos que lle publicaron nunca foi en Madrid, unha editorial madrileña, porque non tiñan servizo de normalización lingüística. Entonces, xa sabes español, falas español, escribes en español, pa que te vou corregir? Si xa o sabes. O libro é un desastre. O libro ten 5 folios. Lembrades cando os libros traían as fe de ratas? Bueno, pois este ten un fanzine. Enteiro. En castelán. O libro en galego, unha maravilla. O libro en galego pode ir a calquer centro de ensino. En castelán, eu sou mestre ou mestra de lingua castelá e o escondo. O uso para como non escribir. Vale? Entonces, me refiro de que moitas veces dende fora non entendemos a utilidade que teñen os servizos de normalización lingüística, os traductores, os correctores, son oficios que pasan moi desapercibidos, pero que son tremendamente importantes e que cando estás lendo un bon libro, notase. Cando tes unha boa traducción, que está correxido, que hai unha persoa que traballou o texto dende o orixe, dende a lingua orixe, etc., notase moitísimo que está ben feito. Faced a proba, non o compredes, pero ide a unha librería e buscade o último libro de Alan Moore, unha novela así de gorda, ten 2 tomos. O primeiro tomo podedes ler, o segundo non, está feito co Google Translator. Hai centos de miles de persoas que mercaron o volumen que está pedindo devolución de diñeiro. Entón, claro que é importante a normalización lingüística, e eu intento que o meu alumnado o vexa. De feito, agora viña no tren e mañán publicamos a segunda entrega da Volta dos 9, que é unha BD que estamos facendo por entregas para a Deputación de Pontevedra, e o texto leva 4 correccións lingüísticas. É un texto de banda deseñada, é moi pequeniño, pero hai que correxilo, hai que facelo ben, ten que salir mañán perfecto. Entón, agora, cando chegue, volverei a maquetar con esos cambios que os meus alumnos están facendo agora sobre os textos que fixeron. E moitos deles, de feito, o que fai esta BD é asturiano, non é galego, porque nos damos clase tamén a xente da periferia. Entonces, bueno, estamos facendo que un asturiano aprenda a lingua galega e se queda aquí, e empeza a facer cousas na nosa lingua, sin problema ningún e sin ningún tipo de perxuízo. E despois está no punto de vista persoal. Eu son neofalante, creo que todos os da miña xeración que nacimos en Vigo na época dos 70 somos neofalantes. Falar antes, non sei quen o comentaba na outra charla, pero en Vigo escutar alguén falar galego é casi ciencia ficción. Normalmente estaba enseñado co mundo da cultura ou co mundo do ensino ou da literatura. Fora diso é máis complicado.
Pero o ser neofalante tes moitísima diglosia, tes moitísimos problemas para non cometer erros, e eu, por exemplo, teño dúas persoas, filólogas e mestras de galego que me axudan todos os días cas miñas viñetas. E non teño ningún problema en decilo. Non son filólogo, non teño o coñecemento que considero que debería de ter como autor, ¿vale?, de lingua galega, e entonces necesito que me corrixan as viñetas. E o fago dende hai un montón de anos. Aparte, empecé a facer por un problema que teño, que eu son disléxico, entón é máis jodido todavía, porque cometo erros que non vexo, e despois dime conta de que se enriquecía moito o meu traballo como humorista gráfico, porque aprendí un montón de cousas. Sabedes o programa este da Galega ahora que está esta rapaza tan maja? Bueno, pois eso o levan facendo conmigo dous filólogos, un filólogo e unha filóloga un montón de anos. Me fan ese cursillo acelerado de como hai que decir as cousas ben en galego. Entonces, eu creo que sí que é moi importante e que é algo que temos que potenciar. Non solamente que se debería de quedar solamente nas institucións públicas, sino que chegara a máis ámbitos da sociedade, non? A mí tamén me corrixen. A miña mellor amiga, a outra metade do Ferreñas e Rock and Roll, é filóloga clásica, cuidado, pero bueno, eu tamén que son neofalante, pásame o mesmo que a ti, non? Despois, cando publico cousas, acábame chegando un WhatsApp de Iria, os pronombres non van aí, e yo, que vergüenza. Teño unha pregunta aquí. Pido meter cuña, pobriño. Non, é que, mira, eu cando fago os murais sempre poño o título en galego, non? É o único que penso de forma natural en galego, porque despois escribo un texto, e os textos, por desgracia, o escribo en castelán, porque eu penso en castelán e todavía non teño aí destreza. O sea, lá nuns anos pode escribir o mesmo en galego. Pero o título sí que sae en galego, de forma natural. E claro, en cada sitio falase un galego distinto. Entón, tiven aí como unha polémica, por exemplo, que puxen en Verín, creo que era Isabel, man de Tixeira, porque ali dice Tixeira, non Tesoira. Entón, había aí esa dúda, de como queda escrito, que fago? Que fago? Porque ali dicíanme, ti tes que poñer como se di aquí. E logo unha colega dicía, non, por escrito tes que poñelo como é. Eu, claro, pero que o mural o van a ver os de aquí, que non... Entón, que? Que pasa aí? Mira, este debate tamén o temos os humoristas gráficos e os autores de banda deseñada. Aí, e curiosamente, eu que estuve onte facendo deberes, que me vin unha charla que houbo no Consello de Cultura no 2008, de cine e lingua. Salía xusto eso que me acabas de preguntar. Creo que era pola película... ¿cómo se chama? Película... De que va? Ahora vou quedar fatal aquí, que non me acordo que é amigo meu, joder, ainda por riba o cineasta. Ai, por Dios, son un desastre. Os meus alumnos saben que son un desastre cos nomes. Me vai vivir dentro de 5 minutos, xa veredes. Ten a palabra amor. Vilamor, gracias. Gracias. Que teño só memoria visual. Bueno, en Vilamor hai moitos galegos, ningún normativo. Lle preguntaban tamén o director e os actores por eso mismo, non? Claro, cando é falado... Que no cine mola... É diferente, non? Cando é falado, incluso ata lle das realismo. Pero cando é por escrito, o que estáse perpetuando un erro. E estás perpetuando un erro que, aínda por riba, como está escrito nunha parede xigante que vai ver todo o mundo, a sociedade vai creer que, aparte, pagou o Concello, entonces, como é unha administración pública, pois, claro, aínda por riba, dices, mira, se o Concello puxo isto, é que está ben, non? Entonces, eu creo que aí temos que ter un compromiso social, non? E porque a mí pásame, a mí hai moitas cousas que son moi graciosas en castrapo, pero cando o traduces non se entende, porque cambia, non? Eu recordo, cando foi da pandemia, cambiaronlle o nome ás vagas de infeccións 4 veces. Ao final era, como quedou?
outra vez, xa se me foi a palabra en concreto. Sí, pero era... No, pero non digo de que era unha onda, ao principio era unha onda, despois foi unha vaga e despois un gromo, vale? Entonces, claro, gromo non escuitáramos na vida basicamente porque non houbera na vida gromos de nada. Entonces, claro, escuitaban cousas moi específicas, os médicos igual escuitaron, pero nós non, non? Entonces, pode sacar tamén dai, desa falta de coñecemento da sociedade, pode sacar unha viñeta. Que fixen? Bueno, pois facer un xogo de palabras visual. Puxen o nomo da película Amélie, que estaba de viaxe, non? Entonces, claro, os gromos viaxan, non? Os gromos empezan a viaxar por... Tede cuidado con eles, non? Era un xogo de palabras, pero era un xogo de palabras collendo a palabra oficial, non? E a correcta, non era a incorrecta castelán, e fixo graza. Incluso teño lectores de Madrid que acabaron entendendo que era un gromo gracias a ese tipo de cousas, non? Entón, bueno, eu creo que a lingua por escrito ten que ter un tratamento que por desgraza non tivemos, que levamos moi poucos anos realmente, levamos dentro dos anos 70, intentando afianzar a nivel de normalización lingüística da nosa lingua. E iso notase cando lees un texto clásico, a Castelao, a Rosalía, hostia, hai cosas que xa pasaron 100 anos e dices, hostia, que non entendo isto que está dicindo, e é a miña lingua. Por qué? Porque non hai unha normativa, porque cada quen escribía como escuitaba ao do lado ou como falaba na súa zona, e iso, ao final, fai que se resinta a propia tradición cultural, non? Pero na fala gana tamén, polas diferencias. Pero a fala sempre vai estar. O castelán ninguén discute que Eu teño amigos en Cádiz que non lles entendo. Teño amigos en Cádiz que cando me falan, teño que dicir, espera, fala máis despacio porque non sei que me estás dicindo. Pero cando me escriben en español normativo, non me escriben con seseo ni con geada, non? Entonces, bueno, pois, lóxicamente, cando estás escribindo unha novela, cando estás escribindo unha cousa de creación, podes meter esa licencia. Queres que alguén que sexa do Grove fala con seseo ou con xeada, pero xa o faz especificamente para conseguir algo. É que díxome, a miña colega díxome todo eso. En plan, tanto escrito, tal, máis breve, máis conciso, pero así, basicamente o mesmo. Pero eu non lle fixen caso, fixenlle caso a señora, que me dixo, aquí dice tixeira. E claro, ao final foi aí, pero a partir de agora serei máis. O debate sobre a calidade lingüística daría para outro debate, evidentemente. Unha cousa son castelanismos, outra cousa son dialectalismos. É que son castelanismo, que xa me dicía ela, que é un castelanismo tal. Bueno, en todo caso, como xa vamos moi mal de tempo, gustaríame que a xente do público, as persoas que estades na sala, poidades tamén facer preguntas, que xa acaparei aquí toda a lista de preguntas e ainda me faltan. Entón, deixo-vos para que poidades vos tamén preguntarlle esos tres convidados. Se hai ali unha pregunta, se podes, por favor, preséntate para que quede grabado quen és. Hola, eu son Ángel, son alumno de Kiko da Silva, do Garaxe. A miña pregunta era, sobre todo, orientada para Laura, para Joseba. Tanto que entendo que traballaxedes con empresa pública como con empresa privada, quería saber, dende o vosso punto de vista, tendo en conta a situación das artes en xerais en Galiza, en concreto a mí interésame na banda deseñada, pero tamén está relacionado todas as artes relaciones, e tamén inclúe a ilustración, inclúe os murais. Como vedes vos que, tendo en conta esta situación, a empresa pública como a empresa privada están dispostos a arriscar con proxectos, con obras que non están nos estándares de o vendible, entendido o comercial, por así dicilo. Non sei se me explicai ben. Sí. Vale. Ti, que levas moitos en falar. Sí, claro. A ver, eu entendín regular. O tema do... Vale. Eh?
Perdón, porque non diste a pregunta. Claro, polo tema de vendible. Entón, Vendible no sentido comercial. No máis comercial, sábese que hai pois, eu que sei, películas de Marvel que teñen o mesmo molde e sabe que isto vai funcionar, vai ser consumido. En comparación, eso, pois como que se entende que o van a apostar ou ten máis posibilidades de que unha empresa, tanto pública como privada, especialmente unha empresa privada, invirta cartos niso ou promova. En canto falamos xa máis de obras de autor, obras arriscadas, non ten que ser nada estrambólico, senón algo que agora mesmo non se está a consumir, como por exemplo, o meu xénero favorito, que é o terror, apenas o podes atopar na banda deseñada, na ilustración pode que un pouco máis, e na novela, o que ven sendo galega, eu quedeime en Agustín Fernández Paz, pero que me encanta. Pero tamén é certo que é algo que, pese a que moitos outros medios audiovisuais consúmese moitísimo e ten moito público, pois quizáis parece que non existe, ou non se promove tanto noutros medios. E por iso é a pregunta de como vedes vos, ata que punto, pois iso, apostan por proxectos diferentes do que ven sendo dos moldes comerciais, dos moldes que están establecidos como que isto sabemos que funciona e isto sabemos que se consume. Vale, eu normalmente teño moitas discusións con moita xente sobre o que é vendible e o que non. Entón, eu creo que, por poñer un cliché, por a ver se te vou pillando, o que eu fago máis vendible e comercial pode ser o libro disco infantil, non? O típico libro de Galaxia que nadie discute que eso se... Por exemplo, vale? O sea, pero despois xa, cando nos metemos en proxectos, como por exemplo Ferreñas e Rock and Roll, había, bueno, que é un libro ilustrado sobre pioneiras da música, había xente que dicía, isto se va a vender como churros, e había xente que dicía, ui, isto é moi específico para peña que escoita música galega e tal, non? Entón, claro, para min isto é algo un rollo comercial, porque é un libro que tiene dibujitos, como di miña nai, a mí non me gusta ler, pero miro os santos, e que ten un texto a propósito curto e accesible incluso para nenos que, bueno, xa un poquinho grandiños. Entón, para min iso é comercial. Para outra xente non é comercial, porque é algo moi específico. Entón, claro, non sei moi ben como contestarche. Neste tipo de proxectos custa máis. Tiven que depender dunha axuda, dun premio da... Ui, mima, que peste en isto. Unha axuda da Deputación, un premio, para facer o segundo Ferreñas, o Ferreñas 2 La Venganza. Imos necesitar outra vez axuda porque unha pequena editorial como é Bahía pois aposta por ela, pero aos que nos teñen que financiar hai que vendérselo como que algo super vendible. Nos tivemos mala sorte porque este libro saeu 3 meses antes de que viñera a pandemia, entón as presentacións quedaron aí moi frenadas. Pero nós temos que vender que isto é algo super vendible, porque non é algo super, para min, algo super específico, super rebuscado. Entón, claro, creo que non te estou respondendo moi ben, pero é que non sei moi ben como responderche, a verdad, porque eso de... Non o teño tan claro na miña cabeza o tema de... En fin, lo siento, yo he hecho lo que he podido. A ver, é que eu traballo, normalmente xa eu que non propoño proxectos, a mí normalmente chámame porque teño un traballo nunha línea e ás veces sí que é certo que normalmente chámame para darme unha parede que eu faga o que queira. Se estou en Galicia normalmente fago fenómenos do rural, pero se vexo que podo facer outra cousa, pois o mellor tirar de foto de arquivo, pois tiro de foto de arquivo, fago unha transformación con eso, pero quero dicir, eu non teño que propoñer nada, entón non estou a expensas de que digan isto é arriscado ou non. Unha vez estou contratado, porque normalmente non fago bocetos se non teño o traballo asegurado,
aí sí que podo ter conflicto, non? Por exemplo, temos o exemplo que fixen en Ames, íbamos traballar coa figura de Rosalía e o primeiro que lles mandei... Non, primeiro mandei un que descartamos porque non era moi guai, non? As miñas sobrinhas aí coas caretas. E sí que hubo unha cousa, non, isto non funciona, pero sí que despois, cando lle propuxen outro definitivo, sí que foi un pouco arriscado, para min non o parecía, pero bueno, para min era moi gracioso, pero sí que antes de estar pintado, antes de que parecera que fora unha unidade, porque cando ti fas un fotomontaxe nunca é o que queda pintado, queda todo moito máis duro a nivel visual, pois sí que hubo aí un pequeño rifirrafe, hubo que convencelas. Ti estás seguro de que eso ten que ser así, pois tens que convencelas. É así, hai que impoñerse, porque ti estás contratado por unha persoa que non traballa coa imaxe, non ten ni puta idea de imaxe. Quero dicir, non é moi soberbio... A ver, é moi soberbio decir, non, é que non tes... Claro que tes a túa idea, pero evidentemente, pero ti traballas todos os días con eso, e ti, cando fas un traballo, queres dar o millor de ti, porque fala por ti o traballo. Entón, decía que se non pinto isto, creo que con Rosalía non vai salir outra cousa. Ten que ser isto. Foi pa diante, pero eso, que tes que... Pasoume en máis sitios, por exemplo, fun a Cataluña, querían unha superaboa tamén, ali tivenlle que convencer que estaba ali en Hospitalete, que non iba a timbrar a ver onde estaba a superaboa. Te podía mandar a mi abuela. Sí, pero bueno, expliqueilles que, bueno, que da superaboa era unha cousa máis do rural galego, que tiña que ver cun... Bueno, que non era por ser unha muller especial, ser unha superaboa da miña serie, non? Entón, convencinos de que eu quería pintar xoguetes. O sea, eu tiña unha serie de xoguetes e tiña que facer algo en relación aos xoguetes e ao Hospitalet. Entón, fixen un casteller de xoguetes e vendínlles eso como unha proposta de multiculturalidade, porque o Hospitalet é unha cidade multicultural, entón todo encaixou perfectamente. Quer dicir, pero tes que vender o proxecto, sabes? E se che din que non, insiste, se ti crees que eso é importante, tes que ir pa diante e non facer cambios, porque ás veces, despois, vas facer un cambio neso que deronche a concesión, pero dinche que tes que cambiar isto. Pero igual cambias eso e xa non é teu. Sí. Porque xa é unha proposta dunha persona que non traballa, non ten ese oficio. Está te dicindo como tens que facer eso. E, bueno, pois eso supoño que en todos os ámbitos se dará. O que ten os cartos, pois impón a súa opinión. A comisión de festas. É así. É a que manda. Pero aí hai que lidiar, aí tens que ter carácter e darlles duro. Ben. Ben, imos moi mal de tempo, así que, bueno, algunha pregunta máis? Tedes algunha pregunta máis desde o público? Creo que hai fame. Non, hai fame. Ben, entón, para finalizar, só, bueno, nunha resposta moi breve. Fagovos a mesma pregunta aos tres. Pidevos a máxima concisión. Credes que a lingua debe ser a carta de presentación da expresión artística galega? Sí, discutido con xente de outros ámbitos que non ten que ver con estes. Sorpresa, la música, que din... Bueno, da igual. Sí, para min sí, ou polo menos o que ten que ver coa ilustración pura e dura, sí. Entón, máis breve que eso non puedo ser. Creo que... Qué difícil es contestar que no aquí, en castellano, a todo este público. Creo que no, que cada uno es dueño de hacer las cosas como le dé la gana. Se vives nun contexto no que se fala galego, seguramente a túa carta de presentación se xa en galego, e se non o tes e das, como din eu, por outros medios co galego, pois adiante. Pero se non das... Pois sigue facendo o que facías, non pasa nada. Depende do proxecto, claro. É como cando unha vez me dixeron, perdón, Sinistro Total fai as músicas en castelán, pero para min é galego. E ao mellor outras músicas en galego teñen máis que ver cas de fora. Valle Inclán, tal cual. Claro, é que tal cual. Coa ilustración, como non hai letritas. Ás veces sí, pero... No meu caso é superimportante, porque se estou falando de músicas galegas ilustradas, pois obviamente ten que ser en galego.
Entón, claro, eu falo dende a miña perspectiva. O meu rollo sí que ten que ser exclusivamente en galego. E non tería moito sentido facelo noutro idioma. Punto, xa me callo. Xa remataches? Sí, claro, xa non falo máis que... Bueno, pois eu para rematar, como antes empezaches preguntándonos polos referentes, vou rematar cos referentes. E vou rematar co texto que define as miñas redes sociais, que é de Castelao. Di, moito se fala da arte universal, mas todo arte ten patria, todo arte é froito de algunha terra. Co cal, lóxicamente, esta é a miña e aquí é onde a vou asachar. Moitas grazas a todos. Finaliza aquí esta segunda mesa. Vémonos